O alcalde de Noia, Santiago Freire, negou que se estivera facendo unha deficiente xestión da pandemia, tal e como denuncian dende a oposición. Segundo el, con este tipo de polémicas, o que buscan é confundir a veciñanza e crear un innecesario estado de alarma. A xestión do COVID, independientemente de que algúns pretenden confundir a opinión pública e crear un estado de alarma innecesario, o que temos que decir é que se ven mantendo reunións permanentes e conversas telefónicas cos servicios sanitarios, tanto ca xerencia de atención primaria como co propio coordinador do centro de saúde, como ca área de medicina preventiva. En canto á polémica da solicitude do cribado masivo, tal e como viñan solicitando dende a oposición, o alcalde sinalou que sempre estivo en riba da mesa. Segundo el, se non se fixo foi porque Sanidade tiña ben controlados todos os brotes, que se daban en determinados entornos familiares do municipio. Hai que deixar claro e explicarlle á poboación de Noia que en todo momento os brotes que se están dando na localidade son brotes familiares, están perfectamente delimitados, a diferencia de outros brotes que puderon darse noutros concellos que procedían de grandes industrias conserveiras ou industrias de outro tipo, donde a veces resultaba complicado determinar cal era a orixe dos mesmos. O alcalde informou ademais que nos últimos días os datos melloraron significativamente, o que permite ser moderadamente optimistas. Os datos dos últimos días permítenos ser moderadamente optimistas, no sentido de que se estabilizou a aparición de novos casos, se están producindo determinadas altas deses pacientes asintomáticos ou con sintomatoloxía leve e xa se están dando de alta e a tendencia ao longo destes últimos días é que están baixando, empezando a baixar o número de casos, confiamos que esa sexa a tendencia ao longo das vindeiras semanas. Freire tivo tamén palabras de apoio para o comercio e hostelería local. Segundo el, o Concello sempre respaldou todas aquelas iniciativas viables para estes dous sectores, como foron no seu día a flexibilización na instalación de terrazas e o cobro das tasas das mesmas, entre outras.